Fomos a Limia con toda a ilusión de ver a Mari e a Tino, que había ben anos que non vía. Eles viven en Xinzo, pero empeñáronse en pasearnos por toda a comarca, porque dende que eu non ia cambiou moitísimo. E eles, claro, como son de alí, están orgullosos, aunque sempre din que non lle viña mal ter máis cambios. A ela moito lle gustaría que a lagoa de Antela non fose desecada, porque sei que había unha riqueza inmensa niso da ecoloxía que agora tanto prima. Hoxe andan cunha enchenta de plans para dinamizar a economía, que oxalá saian adiante. Por unha banda, porque terra para cultivar hai abondo. Pola outra, está recuperándose unha chea de patrimonio etnográfico. Unha das zonas protexidas pola Rede Natura 2000 na Limia é a Veiga de Ponteliñares, nos concellos de Porqueira e Rairiz de Veiga. A zona está hoxe ocupada por pasteiros, praderías que se enchargan no inverno, e por carballeiras, pero pertence a unha valgada de características propias da antiga lagoa de Antela. Flora e fauna fan destas 300 hectáreas un lugar de especial atención para a súa permanencia. Pero a Limia ten máis recunchos nos que botar os pés a camiñar á busca dese sosego que ás veces é máis que imprescindible para continuar o traxecto da vida. De sempre a Limia, sobre todo Xinzo, foi zona de industria madeireira, pero hoxe non é a única que enche o parque empresarial. O tecido industrial vai asentándose e tomando corpo co fin de consolidar o panorama económico da comarca. A terra produce e pórtase ben cos cultivos naturais.
Son povos que, como Trasmiras, que garda edificios nobres como vestixios da súa historia, coñecen ben o sabor da emigración e comezan a coñecelo do retorno. Baltar, Os Blancos, Calvos de Randín, Porqueira, Rairiz de Veiga. Son citas cos tempos que están no porvir e que se sementan en cada palmo de terra, en cada suco labrado a forza de tesón e empeño en conseguir que os recursos naturais desta comarca da Limia sexan os piares que sosteñen a economía da comarca. Unha economía que, de seguro, será máis sostible na medida en que se asenten nos propios valores dos que goza a Limia e que a distinguen das restantes comarcas do noso país.